Bos días, agradecer a vosa presencia nesta convocatoria da sección sindical da CIGA no Grupo Pescanova. E digo a sección sindical porque a que, por así decir, ten a representación, dende o punto de vista da CIGA, de todos os centros de traballo, neste caso provincial, porque en Coruña, que está outro centro de traballo de elaboración, vais a mar, pois non teñen a plantilla suficiente para nomear delegado da sección sindical. Bien, pois eu son Piñeiro, nada máis. Está comigo a compañeira Loli, que é a secretaria nacional da nosa federación, da FEGAN, que sabedes de que agrupa pois a diferentes sectores, alimentación, frío, textil, transporte, comunicacións, mar, etcétera, etcétera. O compañero Suso García, que é o responsable de negociación colectiva, o compañero Luciano, que xa conoceredes tamén algo, que é o secretario comarcal, e as compañeras e os compañeros que están por aquí al lado ou por detrás, que son representantes sindicais da CIGA no Grupo Pescanova. Ben. Dito eso, esto antes de darlle a palabra a compañera Loli, sobre o tema da negociación colectiva, decir exclusivamente de que a empresa Pescanova, por activa e por pasiva, plantexou de que este convenio vai ser un convenio duro e, ademais, que pretende modificar a baixa toda unha serie de condicións económicas e sociais dos traballadores e das traballadoras do grupo. Bueno, contestar a este tema tasantemente, ademais, de que a CIGA vai a rexeitar todas as propostas e cada unha delas que o grupo Pescanova plantese baixo paraguas de maior competitividade. Dito isto, compañeira Loli, que será que aborde un pouco o tema do desenrolo da negociación colectiva, como admiramos nós. Punto. Parece, che. Bueno, vamos alo. Bueno, vamos ver. Eu supoño que maior ou menor medida, pois seguramente algo tedes, algo coñecedes, do marco de negociación que pretende ao actual Consello de Administración do Grupo Pescanova co que se afronte o proceso de negociación de todos e cada un dos convenios dos distintos centros de traballo que ten o grupo, non? Ese marco de negociación é absolutamente perxudicial e contrario aos intereses e aos dereitos laborais do conxunto das traballadoras e traballadores de todas e cada unha das filiales. Ese marco fala de unha flexibilización da xornada laboral sobre a base de creación de categorías con un salario inferior ao estipulado na actualidade, unha rebaixa xenérica das condicións económico-laborais. Ese marco fala tamén da necesidade que pretende facer valer o Grupo Pescanova de gañar competitividade no mercado sobre a base de recortar poder adquisitivo ao conxunto das traballadoras e traballadores afectados polos distintos convenios colectivos, non? E todo isto, toda esta exposición que eu acabo de facervos agora así, dun xeito breve e esquemático, os negociadores que veñen á mesa de negociación e que estuveron presentes o día 31 de marzo, que foi cando se constituíron as mesas de negociación, pois rematan isto coa guinda no pastel, soltando pois unha especie de ameaza, ou se non queremos chamarlle ameaza, si cando menos insinuación, a unha posible aplicación dun convenio colectivo de elaborados ou de calquer outro convenio colectivo de ámbito estatal e con un nivel de salarios cando menos inferior a calquera dos que actualmente teñen as distintas filiales do Grupo Pescanova. Por marcado este panorama por parte do grupo, o que ten que quedar absolutamente claro desde este mesmo momento é que o posicionamento da CIGA en todas e cada unha das negociacións destes convenios colectivos vai ser o de non acordar, nen pactar, nen consentir e, polo tanto, non dar un só paso adiante
no camiño de precarizar as actuais condicións de traballo que teñen distintas traballadoras e traballadoras de calquera das súas filiales. Por moitos motivos, pero o primeiro que en todo caso queremos decirlle a estes negociadores que veñen en representación deste novo Consello de Administración é que fagan memoria, e que esa memoria teñes que levar necesariamente a lembrar o comportamento que tiveron o conxunto de traballadores e traballadoras durante os momentos máis delicados polo que atravesou este grupo, cando entrou nunha situación de concurso, como ben coñecedes todas e todos, e que en todo caso sabedes perfectamente, igual que usaban eles, que desde logo non foi o custe da masa salarial o que conduciu o grupo Pescanova a unha situación de concurso de acreedores, nin moitísimo menos, senón que en todo caso os motivos que os levaron a esa situación foron outros que nada teñen que ver con nivel de salario nin con outro tipo de condicións laborais que teñen nos distintos centros de traballo. Esa actitude responsable e ese comportamento de toda a plantilla que significou traballar durante esos momentos máis delicados con absoluta normalidade, de xeito que non se vira en ningún momento afectado o proceso productivo, de feito que non se vise afectado a colocación puntual no mercado que dos produtos que ten a venta o propio grupo, garantizándolles en todo caso unha paz social durante todo ese proceso, baixo ningún concepto poden entender agora que o pago a ese comportamento pode ser que pase porque asumamos un novo recorte das condicións económicos salariais. E falo de novo recorte porque se eles siguen facendo memoria, e así yo queremos recordar para que non se perda, teñen que tamén recoñecer que o conxunto dos traballadores e das traballadoras xa levan perdendo poder adquisitivo dende o ano 2012 inclusive. E que mesmo desde o ano 2013 inclusive o incremento salarial pactado foi exactamente 0%. Polo tanto, a plantilla de todas e cada unha das filiales do Grupo Pescanova xa pagaron a súa propia peaxe. Polo tanto, non vai ser o marco de negociación deste convenio colectivo donde o conxunto de traballadores e traballadoras sigan pagando as consecuencias, en todo caso, de un proceso que non provocaron, non foron a causa e tampouco van ser a solución. Polo tanto, dende o punto de vista da CIGA, vaya por diante que baixo ningún concepto se vai afectar ni un solo recorte das actuais condicións laborais, nin a nivel estritamente salarial, nin a nivel de outro tipo de cuestións que afecten a xornada laboral, a distribución da xornada laboral, que afecten a mobilidade funcional, que afecten a mobilidade xeográfica, que afecten a creación de categorías con un salario máis baixo que o actual, nin moito menos falarmos de reduccións de plantilla. Dito isto, é ben, e así o queremos recordar tamén, que, como todas sabedes, é dicir, a CIGA ten amosado desde o primeiro momento, dende o ano 2012, o seu rexeitamento á reforma laboral aprobada nese ano polo Partido Popular. Ben, por dende ese punto de vista e para seguirmos sendo coherentes na nosa acción sindical, tamén cumpre recordar aos negociadores que, en todo caso, a oposición e o rexeitamento ao que significa a reforma laboral en canto a retroceso nos dereitos laborais non se fai exclusivamente cunha convocatoria puntual dunha folga xeral, dunha mobilización, etc., senón que ese rexeitamento e ese freo á aplicación práctica do que significa a reforma laboral faise no día a día e, polo tanto, o marco de negociación dun convenio colectivo ten que servir necesariamente tamén para porlle freo, na medida do posible, á aplicación práctica de algo que é absolutamente irracional e injusto e absolutamente injustificado no que ten a ver das condicións laborais que imperan nos centros de traballo. E, por outro lado, tamén para nós, o marco de negociación dos convenios colectivos implica utilizármolo para amosar tamén nese contexto o rexeitamento aos continuos acordos de contención salarial que se veñen asinando entre as organizacións sindicais estatais, o goberno e a patronal de xeito continuo do ano 2008. O que non vamos a estar dispostos é a porlle freno nin a ir a unha mesa de negociación con liñas vermellas que queiran impoñernos dende o outro lado da mesa de negociación.
Dito isto, eu remato aquí a exposición do marco de negociación co que a CIGA vai afrontar a negociación dos convenios colectivos que continúan mañán o venres e para a semana que ven, e que en todo caso que todo isto transcurra con paz social é unha cuestión que non vai a depender exclusivamente da parte social, senón que vai a depender do talante negociador co que os representantes do actual Consello de Administración veñan a esas mesas de negociación. E sempre cando pois, teñan en conta que a negociación dos distintos convenios colectivos é, en todo caso, para a mellora das condicións laborais e nunca para un retroceso. Polo tanto, que nos entendamos, vai a depender, como dixen, do seu talante e non exclusivamente da parte social. E non sei se agora alguén máis quer facer algún tipo de engadido, preguntar vos. Non teño moitas preguntas, máis aclaracións. Para empezar, non sei se teño claro, a negociación se plantea conxuntamente para todo o grupo, non, ou individualmente para cada cliente? Non. Cada centro de traballo, mesmo que pasaba todo agora, ten o seu propio convenio colectivo. A negociación que agora que arrancou coa constitución das mesas o día 31 de marzo son negociacións de convenio colectivo de centro de traballo. Por tanto, ese é o punto de partida de cada centro de traballo. Cada convenio colectivo de centro de traballo existe así porque, bueno, o sistema de producción e o sistema de traballo, mesmo produto, sabéis que non é o mesmo, ben? Pois, por tanto, é dicir, cada centro de traballo xa ten recollido as súas propias casuísticas, a súa propia circunstancia e, por tanto, ese é o punto de partida para negociar. Precisamente por eso decíamos que calquer referencia a calquer outro convenio aquí non ven a conta absolutamente de nada. Non partimos de cero, non partimos de que tiñamos agora mesmo unha situación de baleiro de marco das relacións laborais. Non, témolo. Témolo e está plenamente en vigor e ademais é perfectamente consecuente coa casuística concreta que se vive en cada un dos centros. Por tanto, vais a negociar un convenio colectivo de cada centro de traballo e ese é o punto de partida para chegarmos a un acordo nos seguintes convenios colectivos. Tampouco un minutinho, é que é sobre este mismo. Non se chegou a plantexar ni por parte da empresa, ni por parte da DUCUN, dos sindicatos, non digo vos, o que se negociase un convenio de grupo? Non. No. Oficialmente, non. Sei de que hubo aí por aí algún sindicato e tal, que algo dixo ao respecto, sí, pero, sí, pues, pero oficialmente, non. Oficialmente me refiro nin pola parte sindical, nin incluso pola parte da empresa. Non? E a ti, engadir de que as o que dicía dos convenios, bueno, hai máis actividades, pero que son o máis importante son as tres plantas de elaboración que ten Pescanova, que lle chamaban antiguamente Fribi Pesca Trinova Baixamar, e agora é Centro de Elaboración de Porriño, Centro de Elaboración de Chapela e Centro de Elaboración pois, de Arteixo, non? É dicir, son as tres plantas de elaboración onde está, por así dicir, o peso máis importante da negociación colectiva, con convenios, cada unha, como decía Loli, propios. Aquí en Galicia? Non sei exactamente, pero bueno, deve andar ao redor de 900 persoas. Parte desas consideracións xerais que se ha puxo sobre a mesa a empresa, realizou propostas concretas de recortes ou simplemente... Largou a música para que non sonara ben. Cando salira a orquesta e o vocalista ou a vocalista a ensayar. E aí, creo que non é a Fundación Sindical é diferente en cada centro, non sei se hai unha especie de fronte común dos sindicatos ou aquí cada un dos. Bueno, eu creo que son cuestións que en todo caso se irán clarificando na medida en que avance o proceso de negociación, porque é ben certo que no plantexamento inicial podemos estar máis menos de acordo, vale? Pero outra cousa distinta é logo son, é dicir, os principios e as propostas que acaben quedando polo camiño.
Non é de feito a primeira ocasión nas que partimos, é dicir, ou iniciamos procesos de negociación con plataformas conxuntas, pero finalmente a resolución final que acaba un proceso de negociación, pois dista moito de ser conxunto, non? Entón, bueno, a empresa si ten anunciado que vai a facer presentación da súa propia plataforma. Non o fixo todo agora, mesmo ten anunciado que non o vai facer nas segundas reunións que empezan mañán e que se van sucedendo nos distintos centros de traballo a continuación, pero vai marcando, digamos, o terreno, vai marcando as liñas maestras e vai anunciando cal é o marco de negociación que eles queren. Polo tanto, é dicir, tamén vamos ver de que xeito, é dicir, cabe a posibilidade de dar a iso unha resposta conxunta ou non. Nos, en todo caso, a día de hoxe, falado e debatido coa nosa representación sindical, pois obviamente temos claro cales son tamén para nós as liñas maestras e cales son, desde logo, os principios aos que non vamos deixar quedar polo camiño da negociación. Se hai acordo, ben, pero para que haxa de acordo temos que negociar as dúas partes. O que non pode ser é que veña unha a impoñer e os demais se achamos meros consentidores do que ali se propoña, non? E tamén vamos ver se é que todos estamos de acordo en non entrar a debater nin a ter en conta ningunha proposta concreta cando así se faga que se vai a facer, porque xa se ten anunciado por parte da patronal, que signifique recortar ou retroceder nos dereitos laborais que teñen o conxunto das traballadoras e traballadores hoxe en calquera das súas filiales. Datas concretas non. En principio, o que se plantexa, máis menos, que logo non ten por que ser así, é que se van facer reunións con carácter máis menos quincenal. E que, en todo caso, outra das cuestións que se pretende é que a negociación dos convenios vai a máis menos sincronizada no tempo en todos e cada un dos centros de traballo. Non, non. Logo, a realidade da negociación vai a marcar iso tamén, porque dependendo da conflictividade que se poida dar en cada centro, pues, eso irá así. En principio as ideas son esas, pero despois... Decir de que, por si quedou alguna dúbida, nestes intres hai plataformas unitarias dos diferentes sindicatos. Ora ben, a nosa experiencia, como decía Loli, era a plataforma unitaria un papel que se entrega e depois unha dinámica, verdad, de a discusión. E por aí era onde ela decía que xa o tempo dirá en cada momento, ¿no? Outra cuestión, a empresa da que se falou estes días é da reducción, desa intención da empresa de reducir postos de traballo. Hai algo concreto sobre iso? Se falou de un plan de consolidación? Non. Sabedes que agora creo recordar que é así en todas as filiales do grupo, por lo menos na maioría creo que sí. Sabedes a decir que o grupo acolleuse no 2014, puido ser, a este plan para seguir fomentando, para seguir tramitando na práctica as xubilacións parciais. Ben, entón, é dicir, iso sigue funcionando a día de hoxe. Falta por ver, cando eles plantexen algún tipo de proposta concreta, no que ten a ver con algunha medida que afecte o número de traballadores e traballadoras que teñen en calquera das filiales, pois se traen algunha medida que non sexa a de seguir tramitando xubilacións parciais. A día de hoxe non se ten anunciado nada concreto en relación con esa cuestión. Bueno, decir de que a empresa anunciou no seu momento, no, cando aterrizou o Consello de Administración, de que, bueno, que con esta nova configuración, non, de xurídica, etc., de que, bueno, podría haber algún ou algúns postos que se solapen pola centralización, pero que, en todo caso, se abordarán desde o réxime interno, vamos, que non será ningún proceso, por así decir, traumático, non? O sea, isto é o que viña a decir. E nos, ademais, nas plantas de elaboración temos contratación eventual, eh? Sí, por O sea, estamos falando de que a propia plantilla de Pescanova nas plantas de elaboración non son suficientes. É dicir, a eventualidade hai empresas de traballo temporal traballando nas plantas. En maior ou menor medida, pero todos os meses e durante todo o ano. ¿No? Estou falando do que é na producción, na planta de elaboración. Nas plantas de elaboración. Sí.
Non preguntar nada máis.